Pois a verdade é que recordo que escribín desde sempre. Nunca, cando era cativo, non pensaba que me ia dedicar a isto xa de adulto, pero realmente naquela época da miña infancia, nos anos 60, había unha cousa que se chamaba enseñanza doméstica. Eso que quería decir que os pais podían educar os fillos hasta, bueno, non había que escolarizaros hasta unha idade xa un pouco, eu de feito creo que fun a primeira vez á escola aos 8 anos, pero aquilo era moito peor, ter de mestra a propia nai, pois era terrible, non? Porque a mí me aprendeu a ler e a escribir aos 4 anos, o dictado, pero xa escribía aos 4 anos, e creo que desde sempre era, pois eso, un rapaz moi imaginativo e moi mentireiro, tamén hai que decirlo. Entón, canalizaba estas mentiras pois por medio da escritura, escribía xa contos, facía redaccións, e sempre de forma casi inconsciente, pero creo que a vocación sempre estivo aí. Xa a medida que fun medrando, pois realmente o principio non me levou por aí, eu nin siquiera estudiei letras, estudiei ciencias, estudiei arquitectura, o sea que fun por un camiño totalmente distinto hasta que por fin cheguei ao que realmente me gustaba, que era o audiovisual. Empecé a escribir guiós e un pouco a literatura foi un paso natural, pois precisamente por non poder escribir neses guiós todo o que eu quería, non? Os guións solamente se escriben accións e diálogos, me faltaba, tiña unha necesidade tamén de escribir o que pensaban e sobre todo o que sentían os personaxes tamén, non? Entonces foi casi unha forma natural, pero xa digo, penso que a vocación está casi desde que teño uso de razón, está aí.